Hai lugares que todos sabemos situar nun mapa. Francia, Italia, Xapón... Pero existe unha enorme rexión situada entre Europa e China, da que a maioría apenas sabemos nada. Un territorio onde naceron grandes imperios, por onde durante séculos pasaron as caravanas da Ruta da Seda, e no que conviven povos de linguas e culturas moi diferentes. Dentro de poucos días imos viaxar ata alí, pero antes de facer as maletas, gustaríame contarvos unha pequena historia. Esta é Asia Central, un inmenso territorio situado entre Rusia, China, Irán e Afganistán. Hoxe está dividido en 5 estados independentes: Kazakistán, Uzbekistán, Turkmenistán, Kirguistán e Taxikistán. Pero para entendelos hai que esquecer durante un intre as fronteiras actuais, porque esta historia comeza moito antes de que existisen estes países. Hai un libro que me acompañou mentres preparábamos esta viaxe. Chámase A vinganza da xeografía, de Robert Kaplan. A súa idea principal é moi sinxela. Se queres comprender a historia dun lugar, primeiro tes que comprender a súa xeografía. E Asia Central é probablemente un dos mellores exemplos do mundo. Mirade o mapa. Ao sur aparecen algunhas das montañas máis altas do planeta. Ao norte esténdense miles de kilómetros de estepa. No centro dominan os desertos. E entre eles pequenos vales fértiles alimentados polos grandes ríos. A primeira vista podería parecer un lugar inhóspito, pero precisamente esa combinación de montañas, desertos e oasis marcou a historia da rexión durante miles de anos. Por exemplo, a famosa Ruta da Seda nunca foi unha única estrada, era unha auténtica rede de camiños. As caravanas buscaban sempre os oasis onde había auga, alimento e descanso. Por iso, cidades como Samarcanda, Bujara ou Jiva acabaron converténdose en auténticos cruces de camiños entre Oriente e Occidente. Non só circulaban sedas, especias ou pedras preciosas, tamén viaxaban relixións, inventos, ideas e persoas. Pero Asia Central non foi só unha terra de comerciantes, tamén foi unha terra de migracións. Hai aproximadamente 1500 anos, diversos povos nómades de lingua túrquica comezaron a expandirse desde as estepas do Altai e de Mongolia cara ao oeste. Ao longo dos séculos foron ocupando boa parte de Asia Central. Uns establecéronse aquí, outros continuaron avanzando cara ao Cáucaso e Anatolia. Séculos despois, os seus descendentes acabarían fundando un dos maiores imperios da historia, o Imperio Otomán. Por iso, existe unha relación moito máis estreita do que adoita imaginarse entre un habitante de Istambul e outro de Samarcanda. Hoxe, os povos túrquicos esténdense desde Siberia e o oeste de China ata as portas de Europa. É unha inmensa franxa cultural que atravesa todo o continente euroasiático. E iso tamén se nota nas linguas. O uzbeco, o kazaco, o kirguís ou o turcomán pertencen todos á mesma familia lingüística. Cada unha seguiu o seu propio camiño ao longo da historia, pero conservan numerosas semellanzas. É un pouco como ocorre co galego, portugués, o castelán ou o italiano. Non son a mesma lingua, pero comparten unha orixe común. Seguro que hai outra cousa que xa vos chamou a atención. Case todos os países desta zona terminan igual. Ese sufixo stan é unha palabra de orixe persa que significa simplemente terra de. Así, Uzbekistán significa a terra dos uzbecos, Taxikistán a terra dos taxicos. Así que, cando dentro de uns días paseemos polas rúas de Samarcanda ou de Bujara, non estaremos visitando un país illado no medio de Asia. Estaremos percorrendo unha auténtica encrucillada de povos, linguas e culturas construída ao longo de máis de 2000 anos. Pero aínda queda unha pregunta. Como puido unha rexión rodeada de desertos converterse nun dos grandes centros culturais e científicos do mundo islámico? Iso descubrirémolo no próximo capítulo.
No capítulo anterior, descubrimos como a xeografía e as migracións deron forma aos povos de Asia Central. Pero esa mesma xeografía fixo posible algo extraordinario. Durante máis de 1000 anos, esta rexión converteuse no gran punto de encontro entre Oriente e Occidente. E o seu nome quedou ligado para sempre á Ruta da Seda. A pesar do que moita xente imagina, a Ruta da Seda non era a única estrada. Era unha rede de camiños que atravesaba desertos, montañas e oasis. Por ela circulaban sedas, especias, porcelana ou papel. Pero tamén viaxaban científicos, comerciantes, peregrinos, diplomáticos e ideas. A riqueza da Ruta da Seda non estaba só nas mercadorías, estaba no intercambio de culturas. As grandes beneficiadas foron cidades como Samarcanda, Bukhara e Jiva. Samarcanda converteuse nunha das cidades máis brillantes de Asia. Bukhara destacou polos seus centros de estudo e as súas bibliotecas. E Jiva prosperou como un oasis fortificado no medio do deserto. Dentro duns días teremos a sorte de pasear polas tres. Un dos edificios máis característicos destas cidades son as madrasas. Adoitamos pensar nelas como escolas religiosas, pero eran moito máis. Nelas ensinábase tamén matemáticas, astronomía, medicina, filosofía ou dereito. En certo modo, cumprían unha función semellante á das primeiras universidades europeas. No século XIV, Samarcanda converteuse na capital do inmenso imperio de Timur, coñecido en Europa como Tamerlán. Foi un conquistador tan brillante como implacable. Baixo o seu reinado, a cidade encheuse de pazos, mesquitas e monumentos destinados a impresionar o mundo. Pero a historia garda unha sorpresa. O seu neto, Ulugh Beg, preferiu mirar cara ao ceo antes que conquistar novos territorios. Mandou construir un dos observatorios astronómicos máis avanzados da súa época e elaborou un catálogo de estrelas dunha precisión extraordinaria. É difícil atopar unha mellor demostración de que Asia Central foi tamén un importante centro científico. Porén, ningún esplendor dura para sempre. Co desenvolvemento das rutas marítimas, o comercio deixou de atravesar Asia Central. As caravanas desapareceron pouco a pouco e moitas destas cidades perderon parte da súa importancia. No século XIX chegou o Imperio Ruso. E, tras a Revolución de 1917, a Unión Soviética redeseñou completamente o mapa da rexión. Foi entón cando naceron as repúblicas de Kazaquistán, Uzbequistán, Turkmenistán, Kirguizistán e Taxikistán. Moitas das súas fronteiras seguen respondendo a decisións tomadas naquela época. En 1991, coa desaparición da Unión Soviética, aqueles territorios convertéronse en estados independentes. Son países moi novos, pero detrás deles escóndense máis de 2000 anos de historia. Dentro duns días percorreremos as súas rúas, cruzaremos os seus desertos e contemplaremos os seus monumentos. E espero que despois destes dous pequenos vídeos poidamos facelo con outros ollos. Porque unha viaxe sempre resulta máis apaixonante cando entendemos a historia dos lugares que estamos a visitar. Que ben, María, que ben se te ve. Ahora imos outra vez.
arriba para baixo, aquí non se para. Un sin vivir, un sin vivir. Carai, María, collimos yo gusto ao parador, eh? Ya cerca de Madrid. Cheira queimado polos incendios. Estamos entrando en Madrid. Claro. Maktedir. Powerbank ve diğer yedek bataryaların kullanılmasına ve şarj edilmesine müsaade edilmemektedir. Bu cihazları uçuş boyunca ¿Qué tal la comida con Turkish, María? ¿Sí? ¿Está bien? En Estambul, María. Correndo a coller o voo de Tashkent, o segundo voo. En Turquía non andan con tonterías deso do tapón que se queda enganchado na botella. Hora de cear. Sí, ya cansado. Cantas horas levamos xa? Uzbekistán. Hace calor. Hace calorcito, ¿verdad? Bastante. Un hotel espectacular. Room tour, room tour. ¡Ah, caray! Caray. ¿Cantas horas de viaje? 9, ¿no? No, ¿qué va? Uf, uf, uf.
Despois de dormirmos pouco, comezamos o día cunha visita ao complexo Hazrati Imam. Este complexo inclúe unha serie de madrasas e mezquitas e, ademais, o Museo da Civilización Islámica, unha visita obrigada na cidade de Tashkent. Este é un dos lugares máis venerados de Uzbekistán e un importante centro espiritual para os musulmáns do país. A pesar de estar no corazón da moderna Tashkent, aquí o tempo parece discorrer doutro xeito. Entre os seus patios e cúpulas, respírase unha atmosfera de tranquilidade que invita a esquecer, por un momento, o ritmo frenético da cidade. O Museo da Civilización Islámica axuda a comprender como chegou o Islam á Asia Central e como, ao longo de máis de 1000 anos, deixou unha profunda pegada na historia, na arte e na cultura desta rexión. Aquí expóñense manuscritos, pezas arqueolóxicas, cerámicas, moedas e obxectos relixiosos que permiten percorrer a evolución das sociedades que habitaron estas terras. Mais que un museo sobre a relixión, é unha viaxe pola historia dun territorio que foi, durante séculos, unha ponte entre Oriente e Occidente. A xoia máis valiosa do complexo atópase na madrasa de Muji Mubarak. Ali consérvase o chamado Corán de Uthman ou de Osman, considerado un dos manuscritos coránicos máis antigos do mundo. Segundo a tradición, pertenceu ao terceiro califa do Islam e mesmo presenta unhas manchas que a lenda atribúe ao seu sangue no momento do seu asasinato. Estamos no complexo de Hazrati Imam, en Tashkent. Está composto por varias madrasas e varias mezquitas. As madrasas son as escolas coránicas, pero era moito máis que aprender o Corán, senón que, ademais de escolas religiosas, aprendían os rapaces astronomía, aprendían matemáticas, álxebra. De feito, na madrasa na que nos atopamos agora, que é a de Baroxom, non sei moi ben decilo, vemos tendas de souvenirs, non? Pero que antigamente eran as propias aulas, os propios lugares onde os rapaces aprendían. Estamos en Chorsu Bazar. Es un mercado cubierto, aquí hay varios con grandes cúpulas y encontraremos un poco de todo, alimentación, artesanía, de todo. Pois veña. Aquí están los cárnicos, ¿no? O metro de Tashkent. A ver, ni que se parece o de Moscú, a pequena escala, de bonito. O metro de Tashkent é moito máis que un medio de transporte. Inaugurado en 1977, foi o primeiro metro de Asia Central e cada estación foi concibida como unha auténtica obra de arte, con mármore, mosaicos, columnas e grandes lámpadas que lembran os pazos da época soviética. Ata hai pouco tempo estaba prohibido facer fotografías no seu interior porque se consideraban instalacións militares, pero hoxe é unha das visitas máis sorprendentes da capital uzbeca. Erguido en 1974, o Hotel Uzbekistán é un dos edificios máis recoñecibles de Tashkent e un auténtico símbolo da arquitectura monumental da época soviética. Xusto diante del ábrese a Praza Amir Timur,
presidida pola estatua ecuestre do gran conquistador do século XIV. Del xa tivemos ocasión de falar e volveremos a topalo moi pronto, porque a súa figura está íntimamente ligada á historia de Samarcanda e do Uzbequistán moderno. Xa no tren, camiño de Samarcanda. No Afrosillo, que é o único tren de alta velocidade de toda Asia Central. É un tren español, É un talgo feito por españois. Ai, que habitación! Que habitación temos? Wow! Mira, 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 mira. Que espacio. Wow, que cama king size, como me gusta. Estupendo para dormir aquí. E mira que paisaxe. A ver. Wow! ¡Tachán! Wow! Mira que espazo. Ay, que elegancia. Que ben. Tamerlán converte a Samarcanda na capital do seu gran imperio. O Registán é o corazón de Samarcanda. Está conformado por 3 grandes madrasas que eran as escolas coránicas, pero ademais onde se ensinaban matemáticas, filosofía, medicina. Eran as universidades da época. A cada madrasa accédese a través dunha portada monumental chamada Iwan ou Iguane, e xunto ás grandes cúpulas queren amosar o poder e a prosperidade do gran imperio de Tamerlán. Nesta praza debemos imaginarnos o bulir das caravanas da Ruta da Seda, así como servía tamén para anunciar os decretos da autoridade imperial. Estes accesos monumentais, así como as cúpulas de cor turquesa, son características da arte islámica de Asia Central. A decoración xeométrica de entrelazados vexetais e a propia caligrafía árabe conforman unha arte abstracta, anicónica, unha nova estética que reflicte o mundo invisible, o mundo espiritual.
Durante a visita puidemos ver un pequeno documental sobre a restauración do Reguistán a mediados do século XX. Podedes ver nas imaxes o estado deplorable no que se atopaba o monumento e como foron pouco a pouco reconstruíndo. Paso subterráneo soviético, verdad, María? No mausoleo de Timur ou Tamerlán descansan os restos do insigne conquistador, cuxo cadaleito podedes ver na imaxe, e estoutro que vedes agora é o do seu neto Ulugh Bek. Moi pretiño dali está o mausoleo de Rujabat, que foi o confesor de Timur. Hoxe comezamos o día cunha visita ao Observatorio de Ulugh Bek. O pequeno museo situado xunto ao observatorio permítenos comprender a dimensión científica da obra de Ulugh Bek. Aquí podemos ver reproducións dos instrumentos, manuscritos e táboas astronómicas elaboradas polos científicos que traballaron en Samarcanda no século XV. Grazas ás observacións realizadas neste lugar, Ulugh Bek e o seu equipo catalogaron máis de 1000 estrelas e calcularon a duración do ano cunha precisión extraordinaria para a época. Do enorme observatorio circular que Ulugh Bek mandou construir, apenas quedan restos, pero baixo terra consérvase parcialmente o seu elemento máis espectacular, un xigantesco arco meridiano de máis de 40 metros de radio, que permitía medir con enorme precisión a posición dos astros. O observatorio foi destruído pouco despois da morte de Ulugh Bek e permaneceu esquecido durante séculos, ata ser redescoberto a comezos do século XX. As 12 menos 20, rapaces. Mirade que precisión ten este reloxo solar, Vai como un clavo, non sei se levar un eu pa poñer no despacho. Seguimos en Samarcanda e hoxe estamos a visitar un conxunto de necrópoles que realmente son panteóns, non? Ao aire libre. Neste que estamos é o mausoleo do primeiro presidente do Uzbequistán, Islam Karimov. A finais do século XIV, Timur quixo dotar a súa capital dunha mesquita que estivese á altura do seu imperio. A mesquita de Bibi Hanim debía ser unha das maiores e máis espectaculares de todo o mundo islámico. Para construíla, chegaron a Samarcanda artesáns procedentes de distintos territorios conquistados por Timur, e o resultado foi este enorme complexo de cúpulas, mosaicos e portais monumentais. O edificio sufriu séculos de deterioro e terremotos, e boa parte do que vemos hoxe é froito dunha profunda restauración realizada durante o período soviético e continuada tras a independencia. Estamos no mausoleo de Bibi Hanim, a muller de Tamerlán ou de Timur. Está ao ladiño da mezquita que leva o mesmo nome e que mandou construir o seu esposo polas campañas na India. Dikkat casting, Alyonushka.
Mira cantas especias, ¿verdad, María? Sí, además muy bien colocado, muy bonito. Nestes mercados podedes atopar prácticamente calquera cousa que queirades, especias, té, produtos de cociña e tamén froitos desecados, por exemplo, fresas. Cudi, queres un amorodo? É como unha rúa con palacetes aos lados onde están as tumbas e mausoleos das diferentes dinastías desde o século XI ata o XIX. María preparando o preguntoiro. Aquí refrescándonos na piscina do hotel despois dun duro día de calor polas rúas de Samarcanda. Hai que refrescarse, rapaces. Marchamos de Samarcanda, María. Sí, a Bujará, creo que se pronuncia. De novo, no tren. No tren de Samarcanda a Bujara. Estamos en Bujara. Sí, ledes ben, Talgo. O tren que nos leva por Uzbequistán é un Talgo 250 de fabricación española, adaptado ao ancho de vía ferroviario herdado da antiga Unión Soviética. Ya estamos en Bujara. ¡Qué bien! ¡Qué habitación! Estamos en el centro histórico. Agora, isto sí que é brutal. Calor. Calor brutal. Durante séculos, Bujara foi unha das grandes cidades comerciais da Ruta da Seda, e estes bazares abovedados son unha herdanza daquela época. As grandes cúpulas, coñecidas como toki, cubrían os cruces das principais rúas comerciais e protexían a mercadores e compradores do sol e da calor.
Cada zona estaba especializada nun oficio ou produto. Xoieiros, sombreireiros, cambistas... Hoxe seguen cheos de tendas e artesáns e constitúen un dos elementos máis característicos do centro histórico de Bukhara. De Ulugh Beg, en Bukhara. As madrasas, como vimos xa noutros vídeos, eran escolas coránicas, pero eran moito máis que iso, eran as primeiras universidades. En cada cidade había unha especialidade, mentras a astronomía lideraba, digamos, as madrasas de Samarcanda, debido á figura de Ulugh Beg, aquí dominaba máis a medicina, entre outras ciencias. Uns séculos antes, moi preto de Bukhara, naceu unha das grandes figuras da historia da ciencia, Avicena. Foi nesa rexión onde se formou e comezou a súa extraordinaria carreira como médico, filósofo e sabio. Bukhara era, no século XI, un dos grandes centros intelectuais do mundo islámico, cunha intensa vida de estudo e ensino que, séculos máis tarde, continuarían madrasas como as que estamos vendo. Qué calor, María. Muchísimo. No se aguanta. Demasiado. España verde. Despois dos calores, hai que vir ao hammam para despexar un pouco. Na piscina. Dolma. Isto é dolma. Isto non sabemos o que é. A poucos metros da antiga fortaleza da Ark, símbolo da Bukhara tradicional, atopamos unha imaxe moi diferente da cidade. Esta torre de auga foi construída en 1927, nos primeiros anos do período soviético, para abastecer de auga á poboación e modernizar as infraestruturas urbanas. O seu deseño segue os principios do enxeñeiro ruso Vladimir Shukov, ou Shukov, pioneiro no emprego destas estruturas metálicas hiperboloides, lixeiras, resistentes e construídas cunha sorprendente economía de materiais. As súas torres convertéronse nun dos símbolos da enxeñaría soviética. Aquí, a poucos pasos da Ark, case parecen dialogar dúas épocas, a bella cidade dos emires e unha nova Bukhara que a Unión Soviética pretendía transformar e modernizar. O primeiro que chama a atención da mesquita de Bolhaus é este espectacular Iwan, unha gran galería aberta que funciona como mesquita de verán. O seu teito parece flotar sobre unha verdadeira fraga de columnas de madeira extraordinariamente altas e esveltas. E poden ser tan finas porque, en realidade, non teñen que soportar unha estrutura pesada de pedra. Sosteñen unha cuberta relativamente lixeira construída principalmente con madeira.
é algo característico de boa parte da arquitectura islámica. Materiais relativamente modestos que, grazas á decoración, se transforman en superficies dunha enorme riqueza visual. Aquí a madeira está tallada, pintada e cuberta de motivos xeométricos e vexetais, especialmente espectaculares no teito e nos capiteis. A mesquita foi fundada a comezos do século XVIII fronte á fortaleza da Ark e estivo vinculada aos emires de Bukhara. O Gran Iwan que vemos actualmente é posterior, de comezos do século XX. E Bolo House non é só un monumento. Mais de 300 anos despois, continúa aberta ao culto e formando parte da vida da cidade. Estamos na fortaleza Ark, no centro de Bukhara. Xa trátase dunha cidadela, unha cidade dentro da cidade, que era a sede do goberno da rexión de Bukhara e que foi destruída na Guerra Civil polo Exército Vermello. A fortaleza de Ark pertence xa a outra etapa da historia de Asia Central. Tras a caída do Imperio Timúrida, Bukhara converteuse primeiro en capital dun kanato e máis tarde dun emirato independente. Formaba parte dun mosaico de estados centroasiáticos de maioría sunita, como Jiva e Kokand, cultural e religiosamente máis próximos ao mundo otomán, aínda que nunca, ollo, dependeron do Imperio Otomán. Ao sur e oeste quedaba a gran potencia rival, a Persia safávida, de maioría xiita. A Ark foi durante séculos o corazón político deste emirato. Así que aquí estamos cuns amigos uzbecos que acabamos de facer. So, what was your name? My name is Zumra. Zumra, and you're an English teacher, is that English okay? teacher. Oh, Okay. He's my son. His name is Aziz Bek. Ah, and where do you live? We all live in Bukhara region. Ah, in Bukhara and region. Karakul district. Okay. Karakul district. So nice to meet you. Okay, nice to meet you. María, rematamos o día fresquiños. Sí, última noite en Bukhara. ¡Qué animación! ¡Qué animación, señoras y señores!
¡Qué maravilla, María! Aire acondicionado. Hola, rapaz. Llegamos, María, estamos en Giba. Creo que sí. Muy bueno. ¡Qué rococó! Pues tenemos una habitación rococó en Rococó Giba. total. A cama podía ser a da miña boa, perfectamente, con este cabeceiro. Mirad, temos vistas A la muralla. a muralla de Giba, a famosísima muralla de Giba, eh? Sí. Mirad o cuarto de baño, para o norte. Rococó tamén. E bañeira. Madre mía. Que sitio. O Centro Histórico, ou Itxancala, é un verdadeiro museo ao aire libre. Foi declarado Patrimonio da Humanidade pola UNESCO e é unha cidade completamente amurallada onde se concentran os monumentos históricos como mezquitas, madrasas e mausoleos. Ten 4 portas de entrada e desde a porta norte é onde se pode acceder ás murallas. O símbolo de Giba é o minarete Calcaminor, o minarete inacabado. A súa construción debeuse ao can Muhammad Amin, quen se propuso levantar o minarete máis grande de todo o mundo, que superara en beleza e en altura ao minarete Kalian de Bukhara. Para a súa desgracia, morreu durante unha batalla e o minarete quedou sen terminar. A mezquita Yuma esconde un patio con máis de 200 columnas de madeira tallada, todas diferentes. É como estar nun estrano bosque de árbores sen follas. Esta é unha das madrasas máis grandes da cidade. Construíuse no século XIX e está inteiramente decorada con azulexos de tonos brancos e azuis. Para ter a mellor panorámica tanto desta madrasa como da fortaleza do Arc, podemos subir ou recoméndase subir ao rooftop do restaurante Terraza. A ver que vai comer María. Como se chama? Xa non te acordo. E eu vou comer o flop. Sibiosi. Bueno, un fideo de cor verde con
varias verduras e salsa. Bueno, pois eso está moi ben. Muhabbetim sarson bo'ldi, ko'ring rangim saman bo'ldi, kuyganlarim onamga aytmang. Siz meni yomon demang, ko'z yoshlari yolg'on demang, gunohimga gunohkor bo'lmang. Muhabbetim sarob bo'ldi, ko'ring rangim saman bo'ldi, kuyganlarim onam. Do século XIX. Digamos que é un palacio moderno respecto á fortaleza anterior donde vivían os xefes, non? Do Kanato. Este palacio que imos visitar agora ten moitísimas estancias e é un pouco laberíntico, non? Como imos ver. Imos ver mobiliario do século XIX, digamos que a versión moderna da antiga fortaleza. É como que ocorre en Estambul, se o coñecedes, con Dolmabahce, non? Que supliu, digamos, que sustituiu a Tokapi. No século XIX produciuse unha popularización das culturas chinesa e xaponesa, tanto en Europa como en Asia Central, de aí que vexades esta clara influencia probablemente chinesa neste palacio xustamente do século XIX. E como vedes, o palacio alberga tamén un museo do vestido tradicional que nos encantou. Poderíamos definir este palacio como unha fortaleza dentro da fortaleza, aquí é onde vivían os canes da cidade. Por esa razón se construíron uns altos muros que os separaban do resto da cidade. Gustounos especialmente esta madrasa de Amir Tora do século XIX, de 1870, porque non hai dentro os postos habituais de venta de textís, de cerámicas, etc. Entonces está tal cual, además estábamos solo nós. Vimos perfectamente as aulas, digamos, e os lugares onde dormían os rapaces ou adolescentes, non? Que viñan a esta escola coránica. Estamos no mausoleo de Pahlavan Mahmud, un dos lugares máis venerados de Jiva. Pahlavan Mahmud foi un poeta, filósofo e loitador do século XIII, convertido co tempo nunha especie de patrón espiritual da cidade. Tras a súa morte, foi enterrado aquí, e arredor da súa tumba foi medrando este complexo, que acabaría converténdose tamén en lugar de enterramento dos cans de Jiva. O interior destaca especialmente pola súa espectacular decoración de azulexos azuis e turquesas.
probablemente unha das máis fermosas que vimos nesta cidade. E despedímonos de Giva percorrendo a súa muralla. A cidade vella e Chancala conserva boa parte das fortificacións que durante séculos protexeron este oasis no medio do deserto. Desde aquí arriba temos unha última perspectiva dunha das cidades máis extraordinarias da Ruta da Seda. E ata aquí a nosa viaxe por Uzbequistán. Hoxe marchamos a Turquía. Como xa coñecemos Estambul, nesta ocasión imos ocupar o tempo simplemente dando unha voltiña pola cidade. Güneş doğar ufukta bir masal gibi, yüreğimde kıpırtı bir çiçek gibi. Haydi kalk dans et, hayat bir şenlik gibi. Ayaklar yere basmaz, uçarız sanki. Kalbim pırpır eder, kuş gibi belki. Renkli dünya hadi gel dönsün, sevgiyle her şey birden büyüsün. Hayat bugün şarkılarla gülsün. Hadi gel, hadi gel, hadi gel dönsün. Rüzgar dokunur saçıma bir sır gibi. Adımlarım hızlanır, ritim bir davul gibi. Her şey parlar gözümde bir yıldız gibi. El ele tutuşalım, kaybolalım. Bu anı yakalayalım, coşalım. Renkli dünya hadi gel dönsün. Sevgiyle her şey Lume! hadi gel, hadi gel. Estamos en Estambul. Estamos no Hotel Erboy de Estambul, muy cerquiña de Santa Sofía, de Tokapi, de esta zona. Una habitación pequeña, pero cozy. Unha habitación cozy. Cozy, María. Pois non está nada mal. Ellerimde ışık, gözlerimde Estamos na cisterna, María. Unha trufita de 90 pavos por entrar aquí, 45 cada un. A trufita. Mutluluk burada, kalbinin sesi hadi duy bak, güneş doğar, hayat burada. Haydi kalk, haydi oyna, gülüşler yolda. Mutluluk burada, kalbinin sesi hadi duy bak, güneş doğar.
burada. Çiçek açar yolların kenarında, renkler coşar kalbimin ortasında. Ay ışığı Collemos o barco, amigo? Ou é o das tías este? şarkı söyler bana. Ellerimde ışık, gözlerimde bahar. Bir dünya döner, durmadan akar. ¿Te acuerdas que tomamos algo allí? Haydi kalk, haydi oyna, gülüşler yolda. Mutluluk burada, kalbinin sesi. Hadi duy bak, güneş doğar, hayat burada. Haydi kalk, haydi oyna, gülüşler yolda. Mutluluk burada, kalbinin sesi. Hadi duy bak, güneş doğar, hayat burada. Güneş doğar, bak yeni bir gün. Rüzgar eser, yüzünde bir düğün. Yüreğimde ateş, gökyüzünde dans. Hadi kalk, hayata bir şans. Hayat bayram, her an bir armağan. Hadi gül, hadi koş, tut ellerimden. Felicidades, Gema, desde Estambul. Hayat bayram, şimdi ya da hiç. Está fenomenal, ¿verdad? Una quinoa. Mira, mira, de fondo. Ah, mezquita azul. Nefes bir şarkı, her adım bir yol. Hadi gel, mutlu ol, bir solukta dol. Como xa estivemos en Estambul e máis ou menos xa coñecemos, optamos por visitar un museo que se chama da Inocencia, que Isabel tiña moitas ganas de coñecer. Polo demais, todo foi callejear. Ağlamadan ayrılık olmaz, hatıralar usta durmaz. Kalan No Bazar das Especias de Estambul. aşk sevene yük olmaz. Biz böyle bilir böyle yaşarız. O da biliyor, o da seviyor. Bile bile kafa tutuyor aşka. Gözü kara, o yine bildiğini yapıyor. O Museo da Inocencia é unha verdadeira xoia a visitar no distrito de Beyoğlu, en Estambul. Está baseado e tamén é complementario a obra do escritor turco Orhan Pamuk, que leva o mesmo nome. A novela trata sobre o amor obsesivo dun xoven da alta sociedade turca, Kemal, pola súa prima pobre, Fusum. E de fondo, unha detallada recreación da sociedade e da cidade de Estambul dos anos 70. O museo organízase en varios pisos que reflicten os capítulos do libro. Cada vitrina é unha verdadeira obra de arte que recolle todo tipo de obxectos que aparecen na novela. O propio autor, Pamuk, recompilou todo tipo de obxectos cotiás do Estambul dos anos 70, fotografías, figuras decorativas, tazas, pratos, artículos de prensa, etc., creando así o gran universo literario da súa novela. O libro, ao igual que o museo, é moi fermoso. Aí vai a miña recomendación lectora, especialmente para as persoas do Club de Lectura do Odieste, que sei que estades aí.
Que rico. E eu que va. Seni gidip fındık kıran, yılanı deliğinden çıkaran, kaderim püskül belam yakalarsam. Seni gidip fındık kıran, yılanı deliğinden çıkaran, kaderim püskül belam yakalarsam. Ocağına düştüm yavrum, kucağına düştüm yavrum, sıcağına düştüm yavrum, el aman. Ocağına düştüm yavrum, kucağına düştüm yavrum, sıcağına düştüm yavrum, el aman. Seni gidip fındık kıran, yılanı deliğinden çıkaran, kaderin püskül belam yakalarsam. Seni gidip fındık kıran, yılanı deliğinden çıkaran, kaderin püskül Que María. yakalarsam. Seni gidip fındık Te andan Estambul. yılanı deliğinden çıkaran, kaderin püskül belam yakalarsam. Seni gidip fındık kıran, yılanı deliğinden çıkaran, kaderin püskül belam yakalarsam.
Hotel Touch. Mesiña, tele... E cuarto de baño. En Madrid, María. Aprovechando hasta el último momento. Hasta el final. Bueno, rapaces, e hasta aquí a nosa viaxe a Uzbequistán. Xa estamos en Cangas, no clima atlántico que se agradece, e aquí no Skybar do Telefolio. O fresquiño, por fin. Pasade moi boas vacacións. Unha aperta forte.